día a todas e todos. Comenzamos o pleno de 22 de xullo de 2026. Primeiro punto da orden do día, aprobación se procede da ata da sesión anterior do 25 de maio de 2026. Non sei se teñen alguna consideración sobre a ata. Non, nada. Bueno, pues procedemos entonces á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Vale. Pasamos ao segundo punto, ratificación se procede do convenio entre o Ministerio para a Transformación Digital e a Función Pública e a Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas da Administración Digital. Como saben, no anterior pleno xa nos habíamos adherido a un convenio no que participaba tamén a FEDAN. Este é un novo convenio. Bueno, o que nos adherimos, traímoslo aquí para a ratificación, se procede para o pleno do día de hoxe. É un convenio no que se pretende fomentar a cooperación ou a coordinación entre as administracións autonómicas, o Ministerio e as administracións locais no ámbito da transformación digital ou da administración digital. É un convenio por 4 anos prorrogable que non ten ningún custe para o Concello. Entón, consideramos que é positivo a adherirse. Non sei se teñen alguna consideración ao respecto. Pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Vale. Pois queda aprobado por unanimidade. O terceiro punto, adhesión ao plan de lectura da Diputación. Este non era un punto que necesariamente tivera a vir a pleno, podría ser feito por resolución da Alcaldía. Temos de plazo ata o 31 de xullo para comunicarlle á Diputación a adhesión. Entón, aproveitando que no día de hoxe se celebraba o pleno, pois decidimos traílo a pleno tamén para informar e para que o pleno o ratifique, non? Entón, creo que xa é un plan no que xa saiu o ano pasado, ainda que este Concello nun primeiro momento non quedara adherido. Pois este ano a intención é adherirse. Votamos, procedemos á votación, se non hai ninguna consideración, ou se teñen unha consideración que facer. Non? Entonces procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Despois o cuarto punto da orden do día é a aprobación se procede dos festivos locais para o ano 2027. Propóñense os mismos que este ano, non? Ou os que se propoñen case sempre. Algúna vez se propuxo San Martiño o 11 de novembro, pero últimamente está se propoñendo estes dous festivos, o 10 de febreiro, que será o mércores de cinza, e o 10 de agosto, coincidindo ca festividade do San Roque en Vilar de Bos. O 16 de agosto, coincidindo ca festividade do San Roque en Vilar de Bos. En principio, pois estes son os que traemos a pleno, a proposta que traemos a pleno, que é a que se viña traendo estes últimos anos. Non sei se teñen alguna consideración ao respecto. Non? Procedemos a votación, entón, votos a favor. Vale. Punto número 5, ratificación se procede da prórroga ao convenio marco suscrito para a suministración eléctrica e aforro enerxético entre a DERCOU e a UTE Simple San Sapiens. É dicir, prorrogamos este convenio, como saben, mediante este convenio foi o que se está renovando o alumeado público en todas as aldeas do Concello, nas que quedaban, e agora o que se pretende para proximamente sería a renovación que quedara xa un pouco pendente da renovación das caldeiras, dos equipos de suministración enerxética nas caldeiras de calefacción, e tamén a intención era de poder poñer algún cargador de coche eléctrico, que, como vemos, cada vez hai máis presencia de coches eléctricos no Concello, e creo que sería unha boa medida. Entón, esas serían as accións que se contemplan de cara ao futuro. Por eso, se ratificou a prórroga deste convenio. Non sei se teñen alguna consideración. Entonces procedemos a votación. Votos a favor. Vamos co punto número 6, aprobación inicial, se procede da relación de postos de traballo do Concello de Vilar de Bos. Este era un punto ou un trámite, un expediente que xa se había traído a pleno no pasado mes de setembro, non houbo acordo, como vostedes saben.
Entonces, bueno, volvémoslo levar a negociación, estivemos negociando con ambas as dúas formacións políticas, tanto que forma con o noso grupo de goberno como convocamos a dúas reunións á oposición para tamén saber un pouco as súas demandas e ver a posibilidade de chegar a acordos. As principales modificacións en canto ás funcións do persoal, pois as principales modificacións fanse no chofer desbrozador e no oficial de servizos xerais. O chofer desbrozador o ano pasado estaba como a proposta que se traía como encargado de obras, este ano queda solo como chofer desbrozadora. Esa asunción da responsabilidade das obras pois, é o oficial de servizos xerais. O oficial de servizos xerais, na proposta do ano pasado era un oficial de segunda, este ano traise como un oficial de primeira. Esas son as principales. Houve tamén alguna pequena variación nas funcións dos administrativos, concretamente que o administrativo será o responsable de preparar os plenos e as xuntas de goberno locais, que antes non se facía esa diferenciación. En canto ás funcións, non houve así maiores cambios. As plazas das dúas limpiadoras que xa se traían no ano pasado, en vez de unha, pois dúas, e a remunicipalización do obxectivo da remunicipalización do servicio de limpeza. Proponse o punto inicial proposto era un punto dun valor a 50, propúxose unha baixada do punto a 45. Iso tamén se aprobou, levouse a mesa de negociación e así se aprobou, unha aplicación a 2 anos deste RPT. O ano pasado a proposta que traía era unha aplicación a 1 ano. Este ano a proposta que ven é unha aplicación a 2 anos, non ten efectos retroactivos, sino que se aplicaría a partir do 1 de xaneiro do ano 2027. Como ven, o informe de Secretaría de Intervención é un informe favorable, sempre que se habilite crédito adecuado é suficiente. Como ven, outra das modificacións que se trae é o complemento de destino de Secretaría de Intervención a 30. Isto, durante o proceso de retomar este proceso da RPT de novo, démonos conta de que había un acordo salarial asinado no ano 2022, un acordo salarial que nos costou bastante saber de onde salían as cantidades retributivas, as cantidades que estaban recollidas nese acordo, porque non había en algúns casos moita correspondencia coa tabla de salariais de funcionarios do Estado, que sería a do ano 2022. Sí que a pesar de que hai nese acordo recollíanse 3 postos, era o posto de auxiliar administrativo laboral, o posto de a educadora, a profesora do programa da profesora educadora e o posto de secretaría de intervención. En canto á Secretaría de Intervención, aí no acordo reflexábase un complemento de destino 28, pero as tablas salariais que se collían era o de complemento de destino 30. Entón, aí nos demos conta de que xa, en certo modo, aquí había recollido un complemento de destino 30 a raíz dese acordo salarial do ano 2022. Ese acordo tamén o levamos á mesa de negociación outro día, cando levamos a RPT, intentando darlle un pouco de forma, e deixalo cunha forma correcta, complemento de destino e complemento específico tal cual se corresponderían a esas tablas salariais. Quedou un pouco aí aberto a unha vindeira convocatoria desa mesa de negociación. Sí que se aprobou RPT, como digo, que se levou á mesa. O custe da RPT total serían 39.662,54 euros, o que lle suporía esta aprobación desta RPT ao Concello, pero temos que matizar que 20.346,96 xa serían desas dúas plazas de limpiadoras, é dicir, da remunicipalización dese servicio de limpeza, o cal neste momento a este Concello lle está costando 36.000 euros. Entón, creo que aí habría un aforro considerable ca remunicipalización dese servicio de limpeza.
Bueno, a proposta que se trae a pleno pois é a aprobación se procede da relación de postos de traballo, bueno, pois visto o expediente para a aprobación da relación de postos de traballo do Concello de Vilar de Bos, iniciado mediante providencia da Alcaldía de 8 de xullo de 2026 e con informe xurídico de 9 de xullo de 2026, e visto a proposta da Mesa Xeral de Negociación constituída o 15 de xullo de 2026 a tal efecto, e por unanimidade dos membros integrantes da Mesa de Negociación aprobouse a relación de postos de traballo do Concello de Vilar de Bos. Visto o expediente tramitado e informado por a Secretaría de Intervención o 16 de xullo de 2026 e de acordo con previsto nos artículos 62 e 74.2 da Lei 5/1997 de 2 de xullo da Administración Local de Galicia e en concordancia co artigo 22.2 da Lei 7/1985 a Lei de Bases de Réxime Local, propónse ao Pleno Municipal de Vilar de Bos a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a relación de postos de traballo do Concello de Vilar de Bos, someter o presente acordo a información pública 20 días hábiles mediante a publicación no Boletín Oficial da Provincia e neste plazo poderánse presentar alegacións e reclamacións que se estimen pertinentes e transcorrido dito plazo, se non se presentarán alegacións, entenderase elevada a definitivo esta aprobación inicial. Unha vez aprobado no pleno por o pleno da Corporación, remitir unha copia da mesma á Administración do Estado e á Administración Xeral da Comunidade Autónoma dentro do prazo de 30 días e publicar integralmente a relación no Boletín Oficial da Provincia. E o cuarto, a eficiencia e efectos xurídicos da relación de postos de traballo e a aprobación do Orzamento Municipal para o exercicio 2027, incluído crédito axeitado e suficiente. Isto é a proposta que se trae ao pleno. Non sei se entendo que deberán facer alguna consideración antes da votación. Sí. Bueno, nos antes de nada, decir que en ningún momento fomos en contra do personal dese Concello, como así se dixo en algún momento. En ningún momento. Das personas que hoxe traballan aquí, en ningún momento se foi en contra deles. Logo sorpréndenos, a ver, hai cambios na EUACT, pero bueno, sorpréndenos que non huberades chegado a este acordo pois no mes de septiembre. Ao final tampouco son tan sustanciais. Respecto á nosa postura, pois bueno, presentamos unha proposta que a primeira vista podían encaixar certas cousas, pero bueno, ao final pois non se tuvo en consideración, non? Entón, nada, como xa dixemos con anterioridade, mantémonos na nosa postura, porque así o defendemos, e a nosa postura era amortizar a praza de educadora familiar e crear unha plaza de peón ou operario de servicios múltiples para crear unha brigada municipal que consideramos que é moi importante. O traballo da educadora familiar está se levando a través da mancomunidade e creemos que se podría seguir e despois a plaza de limpiadora xornada completa. Como vemos que non se tuvo ninguna das dúas propostas en consideración, pois o noso voto vai ser en contra. Bueno, mira, a ver, respecto á supresión da plaza da profesora de educación familiar, eu creo que xa cando nos reunimos xo expliquei, non é unha voluntad, non é dicir que eu che diga que non se pode facer, e que pediuse un informe a asesora xurídica deste Concello, que é a secretaria interventora, é dicir, os pasos que se viñeron dando, si realmente a súa proposta e a súa vontade era a suprimir esa plaza, é dicir, no ano 2022 iniciase un proceso de estabilización na que se saca esa plaza, é dicir, os pasos que se viñeron dando foron todos contrarios do que se pide agora. E demais, non só é que se faga esa oferta de emprego público incluindo esa plaza cando se inicia ese proceso de estabilización, é que neste acordo salarial que acaba de salir á luz agora, nestes últimos días, que estaba asinado dentro do ano 2022, con un alcalde do seu partido, excluíuse o salario, regulouse o salario da plaza da profesora educadora do programa de educación familiar. Entón, quero dicir, todos os pasos que se viñeron dando foron todo o contrario ao que piden agora. Entón, pois para incurrir en ilegalidades, meternos nun proceso judicial que sabemos que non nos iba a levar a bo porto, é dicir, o único que iba a generar era enfrentamento de gastos neste Concello, é dicir, hai cousas que non se poden dar, expliqueillo fundadamente, é dicir, non é unha voluntad nin miña, eu podo estar máis ou menos de acordo con esa proposta,
pero aínda que eu estuvese en desacordo con esa proposta, non é porque eu estuvese en desacordo un grupo de goberno con esa proposta que non se pode levar a cabo, é que fundadamente é que un informe judicial se lle dixo que non se podía levar a cabo. Respecto á plaza da limpiadora, é dicir, eu estuve negociando con vostede, eu dixenlle que aí, que nos aviñamos a chegar a un acordo, e eu a mañá, esa mesma mañá que se convocou a mesa de negociación, que creo que foi o 13 de xullo, creo recordar, eu esa mesma mañá me puxen en contacto con vostede, dixenlle, mire, ustedes están dispostos a aprobar este RPT, que están dispostos a votar a favor, nos estamos dispostos a ceder neste punto, e usted díxome que me chamaría ao largo da mañá. Escribiu un WhatsApp e eliminou uno. Dice que me chamou, cuídome chamar. Eu estaría noutra chamada, a minha chamada perdida non me chegou. Pero se tuvese... Que non te chega ninguna, porque mira, cada vez que te chamo que non respondes unha chamada, como fagas así con veciños, estamos apañados. Pero como que non respondes unha chamada? E quantas veces me chamaches? Chameite unha vez por o tema de RPT, unha hora despois de que tú me chamares. Eu entendo, non che chega a chamada perdida. Non me chegou a chamada. Do registro de chamada, si entendo que tú como alcaldesa tendrás que mirar os teus registros de chamada, porque se te chama... Si non me chegou a chamada perdida é que eu estaba noutra chamada. Se tuveses voluntad, eu diría, oye, chameite, devolve a chamada. De chamar pasou exactamente o mismo. Pois sona o teléfono, non devolves a chamada. Non é que non che devolva a chamada, porque non quere que se estou noutra chamada, mira, buenos días, se dixen, non lle vou mandar un WhatsApp ou unha chamada. Borráchelo un momento. Sí, buenos días. Claro. Ese foi o meu WhatsApp. WhatsApp. Pois acabate de chamar, devolve a chamada. Pero que non é excusa o feito da chamada. Sabías que antes das 12 da mañá se iba a convocar a mesa, si houvese esa voluntad, volverías a haber insistido. Entonces, bueno, a mí esto sona un pouco como excusa. Adriana, expliquecho outro día. Expliquecho que ten que ter a voluntad de negociar. No, pero se eu non me quere que salga adiante. Eu non te chamei ese día a primeira hora da mañá. Non te chamei ese día a primeira hora da mañá. Claro, eu vin que me estabas mandando un WhatsApp que o aborrache, digo, bueno, pues nada. Pois mira, se dixe que te mandei un WhatsApp e o borrei, é que estaba disponible, porque xusto o borralo te chamei. Non, vin que me mandaches un WhatsApp que o borrache, pero non vin a entrada da chamada. Lóxicamente, se te chamo a primeira hora da mañá, é que tiñamos voluntad de saber a vosa opinión e de chegar a algún acordo. Non se deu. Entendo que, por da mesma maneira que mandaches o WhatsApp ao borracho, me dices, oye, mira, chameite, devolveme a chamada. Mira, pudo ser un día, e podía entender que ese día non miras a chamada, pero que che digo que te volvín chamar este día, xa non se devolverá a chamada. Pois, Adriana, será porque estaba falando, non lle fago así, pois é a primeira queixa que teño, mira que che digo, porque normalmente solo lle devolver as chamadas aos veciños. Se estaba falando por teléfono, pois lo siento mucho, se tes voluntad de falar comigo, dicirme, oye, mira, chameite. Quero dicir, as cousas, bueno, creo que cando hai voluntad de chegar a acordos e de solucionar os problemas, se chega. Sóname un pouco a excusa, sinceramente. Non hai excusa, a nosa proposta foi a que foi. No momento que chegamos a negociación, dixen que a proposta era a que era. E había cousas que non se podían aceptar e así se lle dixo que non se podían aceptar. A ver, era visto que a acordo non íbamos chegar, así que tras de eso non hai nada contenido que nos presentamos. Vale, en canto a tabla retributiva, vamos, nada, que me quedou un pouco estas dúas consideracións de antes. Bueno, queda a RPT que se propón hoxe, queda con dos complementos de posto transitorio para técnico municipal e oficial da administración. Naquino de limpiadora, 5.173, sí, no total de salario tras RPT. Manteñes unhas dúas igual, 10.173 con 48, esas son as dúas o custe de cada unha das limpiadoras. Non sei se hai alguna outra consideración. Bueno, pues creo que quedou explicado. Sí. Vale. Agradecemos que haya salido adelante se traiga la propuesta de la relación de puestos de trabajo. Creo que era un objetivo fundamental para este concello desde el principio y bueno, por una serie de circunstancias no se había podido llevar a cabo en un tiempo más breve, porque quiero recalcar la situación de precariedad de personal en la que nos topábamos en este concello en el año 23. Por tanto, la relación de puestos de trabajo era una herramienta que había que poner en marcha
para dar estabilidad a la situación laboral de este concello. Eso en primer lugar. Decir también que las consideraciones que se han traído ahora, con las que hemos llegado a un acuerdo, los cambios, son verdaderamente pequeños, y quería resaltar, por ejemplo, el tema del tractorista. Bueno, es perfectamente correcto y estamos de acuerdo en que sea el encargado la persona que haga esas funciones y no el tractorista. El motivo por el que se puso el año pasado, si no recuerdan todos mal, era que en ese momento no teníamos la figura de servicios múltiples y alguien estaba haciendo esas funciones, entonces era darle la consideración que ya se estaba llevando a cabo. Pero dicho esto, pues es perfectamente correcto porque era también voluntad de todo el equipo de gobierno el sacar una plaza de servicios múltiples, por tanto que sea la persona el encargado. Con respecto a la tabla retributiva, la modificación de bajar el punto de 50, que era la propuesta que traíamos el año pasado, a 45, pues en aras a hacer un acuerdo, nos parece correcto. La diferencia salarial que supone para desde un punto de vista retributivo para los empleados del ayuntamiento es francamente pequeña y bueno, pues está bien llegar a un acuerdo, siempre es mejor los acuerdos que los no acuerdos. Con respecto al servicio de limpieza, siempre fue voluntad de este grupo político remunicipalizar el servicio y creo que es una tarea importante hacerlo así, que además consideramos que va a suponer un ahorro y una mejora, por una parte una mejora en el servicio mismo, en las instalaciones municipales, en la limpieza, y por otra parte un ahorro. Y bueno, pues la trabajadora que está en estos momentos podrá concursar a esa plaza y entiendo que no habrá ningún problema. Es más, para ella supondrá incluso una mejora de carácter laboral. Por tanto, también nos felicitamos en ese punto. Con respecto al planteamiento que hacía el Partido Popular de la eliminación del puesto de trabajo de educadora familiar, bueno, ya lo manifestamos así el año pasado, y reiterar, no hay ningún comentario a mayores de lo que acaba de hacer la alcaldesa, que es que sencillamente es inviable desde un punto de vista jurídico. Eso para empezar. Pero, en segundo lugar, matizar, y desde este grupo político lo quiero matizar, la importancia de tener una educadora familiar en este concello, que la hemos tenido durante muchos años y que durante la época en la que la plaza quedó desierta, bueno, desierta no, quedó sin cubrir por el hecho de que la trabajadora que la estaba desempeñando cogió una baja, reclamamos de manera sistemática al grupo de gobierno que era el Partido Popular, como todos saben, la necesidad de cubrir esa plaza porque tenemos una voluntad de trabajo social en un contexto que nos rodea, que es el contexto de este concello en el que verdaderamente es muy, muy necesario. Pero bueno, más allá de eso, o sea, eso por supuesto, pero más allá de eso es la inviabilidad jurídica de la supresión de ese puesto. Y si eso se llevara a cabo, la consecución que tendríamos sería terrible. Sería una vez más envolver en este ayuntamiento en una trama de vía judicial que ya hemos estado acostumbrados y que realmente no queremos volver a esa situación jurídica. Por tanto, dicho esto, felicitarnos de que esto hayamos sido capaces de sacarlo adelante y, bueno, como dice el refrán, más vale tarde que nunca. Así que, bien, por supuesto que votaremos a favor.
Moi ben, gracias, Marina. Unha última consideración que non lle fixen antes, unha das propostas que vostedes tamén facían era da subrogación da limpiadora. Tamén xa lle expliquei porque eso non podría quedar recollido na RPT. Tamén xa lle matizalo tamén, porque non son voluntades, non son caprichos, é dicir, todo ten unha justificación, unha motivación legal, o que se pode e o que non se pode facer. Entón, así se lle deu resposta a moitas das consideracións que ustedes plantearon de cara á negociación deste RPT, os motivos polos cales non se podían facer sempre desde un fundamento xurídico e non desde unha voluntad personal. Perdón? Sí, que cuando estaba hablando, perdón, ¿te he interrumpido? No. Vale. No, que quería resaltar con el tema de la propuesta de la supresión del puesto de educador familiar. Ya he dicho, por una parte, la imposibilidad jurídica, por otra parte, la necesidad del desempeño de la tarea social en el concello, que nos parece crucial, pero quería reseñar, y no lo he dicho, para que conste en acta, que realmente al final me da la impresión de que más que nada hay un aspecto de carácter de persecución hacia la persona que estaba desempeñando esa función, que ya la hubo en tiempos anteriores, y no nos gustaría caer otra vez en esa misma situación. Y bueno, ya está, simplemente para que nos den. Gracias. Respecto a esa matización no tengo nada más que aportar. Los hechos son los que son. Y bueno, pues nada, no sé si teñen alguna consideración a maiores, algo máis que comentar deste punto. Nada, pues procedemos a votación entonces. ¿Sí? ¿Votos a favor? ¿Abstencións? ¿Votos en contra? Queda aprobado entonces con 5 votos a favor do grupo de... Sí. Vendo que o Partido Popular vota en contra da relación de postos de traballo, claramente o discurso que dá nun primer momento que ustedes non van en contra dos traballadores deste Concello quedan en evidencia e retratados. Quero que se vote de nada máis. Moi ben, eu lamento que non éramos capaces de chegar a acordo neste punto. Nada máis. Bueno, pasamos á dación de contas. Mocións non hai, pasamos á dación de contas. Bueno, ven ustedes aí que hai un reparo, o levantamento dun reparo para pagar unha factura escabe 2000 SL sobre unha actuación que se fixo na reparación dun camiño en Flor de Rei e Arnancos. Unha actuación dun importe de 6.800 euros. Esta actuación fixose por a vía de urgencia, este contrato se estaba afinado antes de que eu chegase a asumirse esta alcaldía, e cando asumí esta alcaldía esta actuación estaba en marcha. Fixose por a vía de urgencia, e, bueno, non chegou a tempo o permiso da Confederación, a min quedame levantar o reparo e pagar para que a empresa non nos acusase de enriquecemento ilícito. Bueno, eso é o que hai, é o que lle podo manifestar. Non sei se teñen alguna consideración respecto de esto, si está... Bueno, que aquí deuse mil veces se falou de transparencia, que se facían as cousas en unha normativa, e a vista está que non se fixeron, non? Pero que non entendemos cual foi a urgencia de facer ese camiño nese momento, porque se me dixeras hai viviendas ou hai calquer problema, podemos entendelo, pero eu creo que foi máis a ver, como digo, foi que naquel momento a alcaldesa estaba xa casi saliente, entón dixo, bueno, vou non facer todo isto porque así vendo o traballo me ano apuntando. Entón, pregunto eso, cual foi a urgencia de facer ese camiño, porque non fomos a ver ali. Contexto posible. Sí, Non o que hai. E despois, con respecto á Confederación, eu espero que a Confederación non emita
ninguna multa ni ninguna sanción. En principio non, estamos no proceso de legalización da obra ante a Confederación. Estamos levando as actuacións oportunas, o que pasa é que todos sabemos o que se dilatan os trámites na Confederación, lóxicamente a actuación estaba feita, a empresa presentou unha factura, e, bueno, non queremos que nos acuse de enriquecimento ilícito, que ao final a empresa tampouco é responsable de que... No, evidentemente, pero digo que non vemos a urgencia de facer ese camiño, entón podrías haber esperado a esperar, ou sea, a que chegaran os permisos da Confederación para poder facer a obra. Falamos dun camiño que aquí non hai nada, xa me refiero, que podía esperar perfectamente, pero non había que facelo xa, e precisamente non sei se Eva pode dar consideración sobre a urxencia. Eu a verdade é que o contrato estaba asinado, estaba executado, por eso, pero entonces, bueno, non é por botar balos fora, é porque entendo que é claro, de dar esa explicación. Cando un ten unha responsabilidade, ten que asumir, e como tú non vas a pagar a transparencia, por suposto que este grupo de goberno foi transparente en todo momento, sempre, e manteño e digo eu. Urxencia, este foi un camiño que xa levaban un ano pedíndono, a xente de Arzádicos, moitas persoas viñeron, non se puido meter, o ano anterior non se puido facer, porque foron outras obras que nese momento se consideraron. Entonces, recolleronse neste orzamento en novembro. Se recolleron os orzamentos, con o cual en xaneiro xa se podía empezar. Ustedes foron ver o camiño, viu como estaba o camiño? Sí, que non se pasaba. Que eu fun co coche ali de Protección Civil e quedei no alto, porque o camiño iba solapado de auga que incluso me quedaba ali. Bueno, era un camiño que a xente nos levaba pedindo moito tempo. Entón, de onde saca usted, me diga aquí agora, a vía de urxencia? Non houve ningún expediente tramitado por vía de urxencia. Só non se tramitou a vía de urxencia a auga de Arzádicos, que estaba o pueblo sen auga, máis de 15 días. Foi a única urxencia que tuvo este concello. Ese foi un dos expedientes tantos que saliron antes do 3 de marzo. En enero, había 1 de enero, este concello empeza a traballar. Cando se aproban os orzamentos a día 20, saliron a aprobación dos orzamentos aprobados definitivos. Ao día siguiente hai que traballar. Llego hasta o 3 de marzo, era a alcaldesa deste concello. E non só se deixou esa, deixáronse máis de 30 contratos feitos de obra menor, máis de 30, entre eles este. Pero non veñas a autorización da Confederación. Pero, mire, vou dicir o que pasou. O técnico deste concello, escúiteme. Un informe de que as obras foron executadas adecuadamente que conta con... Vale, que a alcaldesa igual non explicou algo que lle quedou aí no tinteiro. Ese foi un expediente que se tramitou como todos os expedientes. O técnico deste concello, por un error administrativo, non se deu conta e foi un error administrativo que dá igual, que hai que buscar a solución, non meterse nos errores das persoas, non se pediu a hidrográfica ese permiso porque non se deu conta de que facía falta ese informe. Entón, bueno, unha vez que eso se deu conta, tramitouse xa rapidamente. Non pasa nada, porque falouse con Ángeles. Nós fomos ca rapaza da hidrográfica, veu comigo aquel día naquel coche, estaba ali comigo naquel coche. Vale, naide se deu conta, entón, foi un error, que non se pediu un permiso, como miles de permisos que despois se dá conta un, que veñe mal, o que sea. Entón, son errores administrativos. Ahora, a urgencia, ninguna, que non houve un expediente de urgencia, non se tramitou por vía de urgencia. Como lle digo, había máis de 30 ou 20, non sei agora o número, pero un montón de expedientes feitos de obras menores desde a principio de xaneiro, e hasta o 3 de marzo, eu recordo que era o alcaldesa deste concello. Entón, esa urgencia non había, non digan algo que non é. Entendo que a empresa ten que cobrar, entendemos que, como nos comentou Tamara, a empresa ten que cobrar, evidentemente, pois a xente non pode estar esperando por os errores administrativos que poidamos cometer, os cales asumo. Eu non son a técnica, pero eu asumo que ese error foi, desde esta alcaldía, non darse conta de como lle facía falta un permiso administrativo. Pero, bueno, estáse legalizando o tema. Sí, estamos en proceso de legalización da obra na Confederación, de feito, bueno, estamos... É un camiño, non vaise legalizar sin ningún tipo de problema que as consideracións que nos fixo a Confederación. En principio, non vai haber máis ninguna sanción por parte da Confederación para este concello. Entendo que estaba de acordo que ese camiño se fixera, non? Non, evidentemente. Non vamos estar en contra de ninguna obra que se faga neste concello. Vale, perfecto. Bueno, non sei se teñen unha consideración máis sobre isto. Non, bueno, pois nada. Voulle dar conta de outras resolucións e máis, de outras situacións que se levaron dentro do pleno do 25 de maio ata o día de hoxe. Bueno, solicitouse unha subvención para a salvagarda do patrimonio inmaterial na que pretendemos na que solicitamos o libro patrimonial que ten previsto facer este concello, no que estamos traballando. En principio, pois, bueno, temos aí unha
preselección deste Concello. Esperamos a que nos chegue a resolución definitiva e que podamos contar con esta axuda. Ampliouse o convenio da furgoteca, solicitouse o cine de verán da Diputación e a ludoteca móvil. Ambas as dúas accións foron concedidas. O cine de verán levarás a cabo 19 de agosto coa proxección da película Sirat. Axudicáronse nos parcelas da concentración parcelaria de Berrande a Trave. Chegou a comunicación de que se nos axudicaran definitivamente esas parcelas, concretamente 10. A parcela 40, 65, 74, 178, 204, 414, 444, 468, 459 a 520. Destas parcelas hai 4 dentro do núcleo, 2 en Berrande, 2 na Trave, a cal o Concello procedeu, como non podía ser de outra maneira, a limpiar para cumprir coa lei de incendios. Estas parcelas non sei se saben, é dicir, esa masa común que queda sin axudicar, desas parcelas que quedan de propietarios sin identificar e demais, pois faise aí unha masa común con esas parcelas. A Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural, a GADER, queda coaquelas que considera que teñen valor agrario para incluílas no banco de terras, e as demais pois son axudicadas ás administracións locais, neste caso o Concello de Vilar de Bos, e, bueno, pois despois dese procedimento pois axudicaronse estas 10 parcelas. Dou conta de isto para que quede constancia. Vale. Solicitouse tamén un novo camión a través da subvención que quitou a Dirección Xeral da Administración Local con financiación do FEDER, un novo camión para este Concello. Como saben, contamos con 2 que, bueno, están nun proceso bastante deteriorados, é algo que urxe irlo renovando, non sabemos se non lo van a conceder ou non, pero, bueno, que está solicitada. Como saben, o 17 de maio tivemos un episodio de treboadas moi intensas que causaron daños nas captacións de agua do pobo de Vilar de Bos. Fixeronse unhas actuacións para na maior brevidade posible poder restaurar esa suministración. O 29 de xuño fomos a unha reunión co Conselleiro de Presidencia, os concellos afectados. En esa reunión, pois, a Consellería de Presidencia asumiu o compromiso de asinar un convenio cos concellos para asumir os custos de esas actuacións. Entonces, bueno, nestes días contamos remitir toda a documentación para que se poida tramitar ese convenio, para que esas actuacións xurdidas despois desa desgracia, afortunadamente non tan grande neste Concello, nin moito menos, nin comparable que ocorreu en outros concellos da provincia de Ourense, pero que sí que nos xerou pois algún tipo de controversias e danos. Pois afortunadamente creemos que as actuacións que se levaron a cabo non van a supoñer ningún custo extra para este Concello. Solicitouse a subvención para o Servicio de Conciliación da Diputación de Ourense, para o programa Ben Ourense Infancia, a través do programa Ben Ourense Infancia. Vale. Entregáronse, como saben ustedes, a semana pasada 2 casas do colexio das vivendas sociais a 2 familias. Quedan 4 vivendas pendentes de volver a quitar unha nova convocatoria e poderías axudicar a outras familias beneficiarias. Esperamos facelo a maior brevidade posible. Solicitouse a subvención, a que viña sendo a subvención para os contratos de garantía xuvenil. Este ano ten outra denominación, pero para entendernos a que viña sendo para os contratos de fomento de emprego de garantía xuvenil. Solicitouse a subvención, aínda que se había mandado unha manifestación de interese recollendo as actuacións que sería preciso levar a cabo. Solicitouse a subvención para os danos das choivas do inverno en diferentes camiños, en diferentes povos. A verdade é que en Arzoá, en Vilar de Cervos, en Trasiglesia, na Flaira, en outros polos do Concello. Aí había unhas actuacións en Vilar de Bos tamén. Mandouse esa solicitude. Solicitouse a intervención subsidiaria urxente xa para Vilarello e Vilar de Bos a través do convenio de prevención de incendios.
a ver si somos capaces de que a Xunta responda e faga esa execución subsidiaria en parcelas de Vilarello e Vilar de Bos. Xa expliquei no anterior pleno que só se pode solicitar nesas dúas aldeas porque era preciso ter unha publicación en DOGO-BOE ou notificación aos propietarios, facer unha segunda inspección o ano pasado de todas as aldeas que cumplen este criterio e que están fora das parroquias priorizadas, pois só cumplen este criterio Vilar de Bos e Vilarello. Concedeusenos a subvención para comprar unha furgoneta eléctrica a través do Fondo de Compensación Ambiental e chegou esta semana tamén a resolución, esta semana non, o venres da semana pasada, a resolución da subvención para mellorar infraestructuras locais da Dirección Xeral de Administración Local, que tamén nos conceden, e xa lles dera conta no anterior pleno de que se pretendían arreglar varias rúas en Vilar de Bos, o camiño Cabaxe e a entrada do Concello facela accesible, que temos aí un escalón. E tamén a do plan Camiña de Agader, que aí va unha actuación dun triple riego na pista que une en Xames e Donalira. Estas son así as actuacións que se levaron a cabo neste tempo. Non sei se teñen algo que comentar, que decir. Vale, pasamos a rogos e preguntas, entonces. Cando foron as tormentas, publicouse un bando de que a auga non era apta para o consumo nin o Vilar de Bos, nin a Lira e Santa María, e non se volveu a publicar ningún dicindo que xa se podía consumir ou non. E é verdad que hai moitos veciños que nos preguntan, entón, saber se xa é apta para o consumo. A auga foi apta para o consumo de ali a 2 semanas. Non se volveu a publicar bando, informouse a xente, puxolle dicindo cando se estuvo entregando a última entrega de auga, informouse a xente, non se chegou a publicar, non se publicou, porque estamos esperando o resultado dos análisis oficiais, a pesar de que a Auga Ourense non me comunicou a min por teléfono que esa auga era apta para consumo e que os análisis estaban dando ben. Eles tiñan un erro na súa aplicación para mandar eses análisis oficiais ao Concello, entonces retrasouse que eles mandaran eses análisis oficiais ao Concello e realmente xa pasaran 3 semanas e por eso non se publicou o bando. A xente estaba consumindo a auga porque xa se había dito tanto por parte do técnico que está facendo ese control cando se estaba entregando, pois xa se había dito que esa auga podía ser consumir. Eu diría que publicarades un bando, porque hai xente, de feito, que esta semana nos preguntou se era apta ou non, por iso fago a pregunta. Vale, en relación a Madera Arxinzo, sabes se xa presentou a memoria dos traballos de Arranxo na Veiga, porque o plazo era dun mes? Pois non presentou memoria. A Madera Arxinzo, presentou un escrito o 17 lle remataba o plazo, xusto o último día que lle remataba o plazo presentou un escrito dicindo que eles non consideran que teñan que presentar ninguna memoria. Eles queren que o Concello lle faga unha valoración de daños. Para o Concello facer esa valoración de daños xa tería que incurrir o Concello en gastos por os que non ten que incurrir, porque nós temos que presentar unha memoria, temos que, lóxicamente, contratar un proxectista. Entón, o Concello tería que incurrir neses gastos, dixose que eles eran os que teñan que facer esa memoria que presentaran no Concello, o Concello lle aprobaría e lle daría un plazo de execución. Síguense enroscando no mismo, entonces, pois creo que vamos a ter que dar outros pasos máis alá para que realmente executen. Eu creo que o problema que ten Madera Arxinzo é que viu que se lles foi das mãos. E as actuacións que teñen que levar a cabo pois son moi superiores ás que eles consideraban, e a valoración deses daños pois seguramente moi superiores ás que eles esperaban. Entonces, pois agora entendo que se lles fai moito e que son conscientes de que a actuación pois é considerada. Vimos un decreto no que se había aberto unha gavia en Roxosende. Para que foi? Para meter unha tubería. Os veciños de Reixosende pediron a axuda para renovar unha tubería de suministro de auga. Tamén se fixa a adquisición dun banco de un solo. Onde vai ser colocado? Para a escola de Souto Chao,
porque ali diante da escola de Soutochao hai 4 bancos. Hai un novo, que creo, non sei se puxo ano pasado, hai un novo, e hai 3 que están moi deteriorados. Dos 3 que están moi deteriorados, 2 habíaos nas instalacións municipais, 2 que había 2 bancos aí que se llevan a poñer, e houve que comprar un terceiro para renovar os bancos que hai ali diante da escola. En conto que, se non esta semana que ven colocados. Quantos usuarios hai este ano na ludoteca, si fan uso das instalacións das piscinas e os hinchables que se solicitaron, o sea, que días van a colocar? Os hinchables que se solicitaron, o luns da festa de Vilar de Vós, eu falei o luns seguinte á festa de Vilar de Vós, creo que é 24 de agosto, se non me equivoco, 24 de agosto. Eso falouse coa Comisión de Festas de Vilar de Vós, porque falouse con eles, non? Porque aí, había un pouco de... para que non se solaparan actos, non? Entón, chegamos un pouco a acordos, aproveitando que son as festas de Vilar de Vós, ese luns 24 de agosto. Os nenos vai variando dunha semana a outra, empezouse con 8, agora vai variando, é verdad que a partir do día 15 de xullo van entrando máis. O número exacto eso varía de semana, aí empezamos con 8, agora pasamos dos 10, entonces lógicamente ese número vai variando. En agosto, a principios de agosto, é cando maior número de nenos e nenas acude, porque tamén os que veñen que están fora e que veñen a pasar os abuelos e demais, participan no servicio de ludoteca. A piscina están indo esporádicamente, un día a semana, normalmente os venres. Cando non é dicir, non é unha actividade que fagan diariamente, senón o criterio é que vayan un día a semana. Vale, en cuanto a compra de entradas da piscina, que sería online, si que se nos queixou xente, porque, aunque parezca mentira, hai xente que non ten tarjeta de crédito, e hai pais que traballan e nese momento non poden comprar a entrada ou tal, non hai posibilidade que se poña, non sei, no Concello, que sea polas mañás ou algo, para que podan comprarla físicamente. Realmente da compra de entradas da piscina propuxos así, como saben, o non está esa cousa a licitación o servizo de bar, naide demanda ese servizo, é dicir, o socorrista da piscina non pode cobrar as entradas, estaríamos incurrindo nunha ilegalidade, e, ofreceusenos a posibilidade de facelo así, é dicir, tendemos, eu entendo que hai xente que, todos os cambios ao principio costan, vamos hacia unha administración, hacia unha xestión digital cada vez máis, é dicir, hai outros servizos que noutros concellos que xa se están gestionando así, e ofreceusenos esa posibilidade, é dicir, unha vez que o concello adquire a aplicación, esa aplicación pode nos dar máis utilidades, que vamos a ver, por exemplo, para abrir a Casa da Cultura, cando veñen os peregrinos e quedan aí, para abrir outras instalacións municipais, en todo o recinto deportivo, para que se poida facer uso del, é dicir, eso daríanos a aplicación outras utilidades. Eu xa sinto que os cambios, como digo, ao principio non son fáciles de aceptar, pero é a solución que se viu para non incurrir en ilegalidades, nin pola nosa parte, nin por parte da empresa que está gestionando a piscina. É unha maneira de darlle solución a un problema que se plantexou e que se viña plantexando outros anos, non é o primeiro ano que pasa esta consideración. Entón, é o que lles podo decir. Non son solucións ideais, pero solucións ideais casi nunca as temos. Imos gestionando cos problemas que se nos van presentando para seguir ofrecendo os servicios na mellor calidade posible. Sí. Co tema dos tickets, si podo estar de acordo en que é verdad que non, ao final a xente lle vai a dificultar. Nos creíamos que habría mellor o tema de que se cobrara, en vista de que se lle plantexou a alcaldesa e fora do empresa non lle iban a cobrar as entradas, pero a día de hoxe sí que se chegou a acordo e a xente que vai paga a entrada. Agora, a xente que non ten esa facilidade, está se lle pagando a entrada nada, está se lle cobrando na piscina, o sea, naide
queda sin entrar á piscina. Non sei, me refiro que... A xente que non ten ticket, sí, o ayer non tiña cobertura, precisamente, miña entrada sí que entrou, pero que cobra o socorrista. Non temos a naide, entón o socorrista en alas de que naide queda, o socorrista di. Porque non, o sea, igual que che lee un QR, che cobra unha entrada. Pero entón... O socorrista non se move do sitio. Entón, se é ilegal para todos... Non, ilegal non era. Isto é unha maneira máis... Bueno, creíamos que era o mellor. socorrista non pode cobrar, porque estamos nunha ilegalidade. Bueno, non, o socorrista, ilegalidade non é. Non, outras piscinas están cobrando tamén por aí adiante, o sea, ilegalidade non é. O que pasa que entendíamos que o socorrista non era a persona idónea para cobrar. Xa se fixo neste concello. Pero que entón estamos contradicindo. Non, contradicindo non. Se a alcaldesa di que non se pode... A alcaldesa di a mellor opción, e foi a que Non, se pero está Era que se plan- era a mellor opción que se plantea. Era a mellor opción, non é Socorrista está ilegal. para outras Ilegal non é, porque eu fixo cando era alcaldesa neste concello e de ilegalidade non tiña. O que pasa que entendíamos que era, pois entendeuse que era a mellor Pues, esa o opción. tema é que se queren ir ali e non pagala con tarjeta, vale a cobrar o socorrista. En principio, En principio, a norma hai que xeral é facelo. que a xente o Pero paga a cobra. través da aplicación. Eu a todo o mundo se lle puxo que a xente ten que pagar a través da Yo aplicación. socorrista dicio, pero non vas deixar o neno ninguna persona fora. Entón, a seguinte opción que se lle dá a persona e se tú nese momento non podes ter eso, se lle cobra. Digo eu porque sei que o run-run, que ao final o run-run sempre veñen casi sempre nos mesmos sitios, moita xente me veu a preguntar, ou incluso me chamou por teléfono, no, é que nos dicen que entonces non podemos ir á piscina. No, sí poden ir á piscina, hai que intentar sacar o cuadro, porque entendemos que é a maneira, pois, máis, pois, bueno, a mellor maneira de facelo para que o socorrista non cobre, pero non hai ilegalidade que o socorrista cobre unha entrada. Aparte, o socorrista non se move do sitio onde está, do seu puesto sentadiño, igual que che lee o QR no móvil que che fai así, che dice €1 ou €1,50. Entón, para non deixar a naide sin ir a unha piscina, evidentemente. Entendo que os cambios, como dice a alcaldesa, ao principio costan, pero despois, pois, a xente vai se acostumbrando, como a todo. E a administración pública vai dar ese camiño, modernización. Porque da outra, todos nos costou a administración electrónica ao principio, Moito, a xente costalle claro. moito a chave 365, Pero digo que por ser o primer ano será outra costalle opción. moitas outras cuestións, pero bueno, Bueno, así nos trasladábamos a outro veciño que se eu xamaba recollo yo E decimos que hai outra opción. non é nada que Que non, chamaron que non son, moito, que eu entendo que, bueno, estes cambios ao principio son complicados, quero decir, entendemos Claro que que a xente pode ir igualmente á piscina, pero si poden sacar eso hai que facelo así, e senón, pois que ten outra opción. Non queda nada norma, así. recomendación é que a xente compre as entradas a través da aplicación. A aplicación permite comprar bonos para varios días, tampouco non teñen que ser días consecutivos, gastalos cando vas indo, é dicir, permite unha serie de... E a xente, bueno, vai xestionando, eu xa sei que vai xestionando, porque eu sei de nenos que van e compra o pai ou a nai dun deles a entrada de todos, Bueno, é dicir, van gestionando, o sea, que decir que Non houve todos os días, é que non houbo maior crise respecto a eso. Entendo que, pois, como todos os cambios, pois, bueno, ao principio costan, pero a veces, pois, eu digo, buscanse solucións a problemas que se van dando e bueno, eso, pois, facelo en aras a que salgan as cousas o mellor posible. Non sei se teñen alguna outra consideración. Porque nos chegou a través da AMPA que na PC Filicuxo tuveron que eles limpar o patio do colegio, as escaleiras e demais con máquinas de agua. Entón, nada, simplemente pedir que, que se faga desde o Concello. Mire, na festa de fin de curso limpiouselle os xoves, foise limpiar o Concello, desbrozouse, mandaronse os operarios. Si que houve dúas nais que estiveron limpando o muro porque elas quixeron e xa tiñan esa proposta feita a directora dende fai tempo. O patio do colegio limpiouno este Concello e máis, limpiouno este Concello porque incluso nos falaron de meterlle auga a presión e demais. O patio do colegio deuselle un líquido impermeabilizante, ou sea, un líquido para que os nenos non resbalen, que eu recordar en diciembre, xaneiro, ou por aí, o líquido que se lle botara para que os nenos non resbalen. Entonces, eu mesma lle dixen que non anduveran no patio, que iban a limpiar os operarios do Concello, porque senón o que habíamos feito non servía de absolutamente nada.
Si voluntariamente unhas actuacións a través da AMPA se organizaron para limpiar un muro que tiña algo de verdín, foi por a súa, pero o Concello sempre respondeu. Desbrozouse o patio, o colegio 4 veces desde o mes de marzo, 4 veces, limpouse o patio do colegio, como digo, a festa de fin de curso foi un venres e aquel xoves limpouse o patio, fumigouse todo o colegio porque tuveron un problema, bueno, non só este colegio, houve máis colegios que tuveron un problema con garrapatas, de repente hai moita erva e de repente un día chamaron pois de que algún dos nenos collera alguna garrapata. Automáticamente o día seguinte estábase fumigouse o patio de colegio e aprobouse, tamén eu digo, aprobouse a renovación dos focos do comedor e dos focos dos baños, que estamos pendentes a que o electricista faga esa renovación. Sempre. A miña interlocutora principal nas cuestións do colegio é a directora. Eu respondo sempre que a directora, como se viña facendo, sempre que a directora tiña unha demanda, respondo, porque entendo que a interlocución a primeira que debe ter este Concello. E o día 15 de maio, creo que foi, fomos, acompañámonos a que puderan facer unha convivencia co Colegio de Laza na Cidadella. Entonces, sempre se lles respondeu e sempre, entonces, o do patio do colegio limpiouno un operario deste Concello aquel xoves. E non só se limpiou, xa uns días antes se había soplado. Quero facer unha pregunta ao Partido Popular, se pode ser. Sí, non sei se ten alguna consideración máis. Vale, gustaríanos, non sei se ustedes puxeron unhas declaracións no Facebook que este grupo de goberno estaba suspenso porque só colleran 2 personas as vivendas. Como un expediente que foi cando eu era a cabeza, por eso falo dele, entón, que estábamos suspensos. Mire, non sei se usted sabe, había 6 vivendas, solicitaron 5 personas esas vivendas. Entón, 2 renunciaron o día antes, unha familia e a outra uns días antes. Renunciou a familia polos motivos X, que cada unha evidentemente libremente. E a outra persona non presentou toda a documentación. Entón, por eso foi o motivo de entregar só 2, se non houberas entregado as 5, e quedaría unha que se volvería a sacar. E despois gustaríame ese convenio do que falan do ano 2022 de 70.000 euros. Ustedes poderían nos pasar unha copia dese convenio? Non, tendría que pedir. Pois se fai o favor e non lo pide porque aquí non encontramos no ano 2002 en gestión a ningún. Xa o mirar, 2022, xa usted falara nunha ocasión, xa cando era alcaldesa, cando empezamos a facer o tema das vivendas, e non atopamos. Era o tema dos jardís, de abastecemento, dixeron vostedes. Ustedes puxeron que eran para o abastecemento. 70.000 euros. Abastecimiento e saneamento. Non, abastecimiento puxeron. Entón, a verdade que é un convenio que xa o falara, xa o buscáramos, e non atopamos. Entón, se me pasa ese, e de paso tamén, xa lle vamos a pedir, tamén, que xa que pedín, sendo alcaldesa, moitas veces, e nunca chegou, ni me mandou a Consellería, se fai o favor con Augas de Galicia, a tramitación, para que nos manden o proxecto de enxames, que todavía non o temos neste Concello. Pero mira, chamas do Augas de Galicia... Chamei, pedímolo por correo, pero que creo que non existe, porque usted estuvo nese convenio, nesa reunión. Este Manolo dixo neste Concello que estuvo nese convenio. E vi o proxecto que se había presentado desde o Concello. Vale, non digo como usted ten relación directa, sino nos fai favor, porque a nos non nos lo damos. damos. Vou explicar como foi. É verdade, foi esa reunión. Sí. E habíase presentado un proxecto desde o Concello. O Concello non ten proxecto. Ese proxecto, habíase presentado un proxecto. Se levou a Consellería e se lle presentou ali o proxecto. Habían aprobado. De feito, é que che digo máis, viñeron técnicos da Xunta a facer catacións en enxames para volver. Si, xa, pero estou explicando. Viñeron a facer catacións a enxames para volver a elaborar ese proxecto e dai é onde saliu ese millón do que era. Vale. Incluso se falou nesa reunión de dividir ese proxecto en varias fases, porque evidentemente para o Concello tiña que por unha parte, e para o Concello supuña moito desembolsar dunha vez toda a cantidad que tiña que pôr. Dividilo en varias partes. E foi no que se quedou. Nunca máis fomos a Augas de Galicia, invitei na que viñera comigo, incluso usted, o que se fixo desde o Concello vino eu. Gustaríame saber de que cantidad era ese proxecto do Concello.
dicir. Ao mellor con menor de 40.000. No, era máis. No, si que eu nunca encontrei ese expediente, falei no co exalcalde deste A ver, concello, o proxecto sei que o levaron a consellería, quedou na consellería, me imagino. O mellor se fixo ni tan siquiera se registrou. Claro, hasta que se aprobara. Naquel momento tuve esa reunión ca conselleira, naquel momento que era Ete Vázquez, e dixo que sí, pero que tiñase que reformular para facelo en varias fases. A mí me dixeron que había un proxecto que había, pero realmente pedino por activa e por pasiva. Fui a Santiago a unha reunión. Eu o proxecto non o teño. Eu digo do que viví e do que vi. Vale, pois non hai proxecto. Eu entendo que o proxecto presentouse ali. Entendo que o mellor se fixo o proxecto, se presentou ali a espera de se iba a ser aprobado ou non. Naquelas fechas. Non o sei. Aquí non está, non. Xa te garantizo. Pero digo que ese proxecto existe porque que eu vivo tudo na mão, xa me refiero. Pois digo, como usted ten relación directa, se yo fago favor de pasar a usted... Non é algo que sea que non é unha mentira, porque de feito poderte preguntar a varios veciños de Vilar de Bosque, estuveron os técnicos da Xunta facendo catacións por diversas fincas. É que nos avanzaríamos moito se tuviéramos ese proxecto. Eu entendo que cando se fai un proxecto se manda algo Sí, deste de palabras. concello debería quedar Dixo unha... que se iba a facer tal. De palabra yo dixeron. A ver, non estaba aprobado. Eu entendo que o mellor dixo vaise presentar un proxecto na consellería para facer o saneamento en Enxames. Bueno, se ben aprobado, perfecto, pois irá adiante. É que ter ese proxecto neste concello daría, pois, a verdade que sería un traballo bastante xatelo. Pido a palabra, pois bueno, pois sería, pareceme que cando do concello se presenta un proxecto normal aquí queda unha copia no concello, pois porque Pero eu non a estaba xente... gobernando nese momento, entón que queredes que vos diga? Eu digo vos que eu estuve aí e eu vin, pero eu non podo decirvos nada máis. Pero o normal sería eso, non? Vale, Que a xente pero- que veña detrás, porque é máis, e que fixeronse proxectos para os fondos FEDER, que eran para abastecemento e saneamento, que se tuveramos un proxecto feito, pois igual se hubiera podido tirar mal dese proxecto. É que eu busquei ese E hubiéramos proxecto. aforrado en diñeiro. Dudo moito, o sea, É que para os non dudo fondos da palabra despois- de que hubiera un compromiso verbal. É que Dudo se moito que Augas de Galicia, vendo o procedemento no que insisten sempre, que eles actúan en sitios onde a auga este municipalizada, é dicir, Nós non estuvamos en Augas de Galicia. dudo moito que Augas de Galicia tivese ese Oye, compromiso. Na Oxalá, reunión que estuvemos na consellería de pasouse de infraestructuras ca conselleira. Eu non estuve en Conroy. oxalá Houvese sido así. Eu falei con Roy, o mellor non che dixo que claro, eu falei con Roy, pero eu nesa reunión simplemente estaba conselleira. E fomos a consellería de infraestructura. Da igual que neste a consellería depende de Aguas de Galicia. Pero tamén che digo que eu naquel momento nós non estábamos no equipo de goberno, entón eu non vos podo dar máis información, dou vos a información que eu viví. A nos dixérosenos que sí, que había un proxecto ali, non se deu aberto cando Vale, Marina pero- deu, pero que se nos enviaren nunca máis. Nunca Que máis. por activa e por pasiva. Pero tú podes entender o que eu che digo, naquel momento non estaba no equipo de goberno, eu fumo a unha reunión na que vin ese proxecto, conto vos o que eu vivo e o que eu en ese momento, eu todo o que sea para atrás, que queredes que vos diga? Incluso sería Para que non se utilice. interesante saber tamén quen foi o proxectista, porque Eso igual o é. proxectista tería unha copia que podría facilitar ao Concello se fixo xa O un traballo, O un proxecto que desa presentou o envergadura. Concello modificou, o sea, fixo un estudio despois a Xunta e non cambiáronse moitas cousas. Pero da igual, pero o Concello cando fai un proxecto contrata un proxectista. Non se pagou o proxecto, non había factura ninguna, Pero eu non busquei facturas. Un proxecto de 1,5 millón de euros que un proxectista eu faga sin Desde o pagar ano nada, 2021. tamén Pero é- con millón de euros non era o do proxecto que se presentou o Concello, Pero e cualquiera. que saiu a Xunta despois do estudio que fixo. Pero non atopei ninguna Vale, factura. pero de escoita, proxecto. que eu non estaba gobernando, Non sei, é un procedemento. estaba no equipo de goberno, eu podo vos dicir o que eu viví. A pregunta só é si vostedes que teñen relación directa, se nos poden preguntar e conseguir ese proxecto, que a min se me dixo si, bueno, si había un proxecto, non abre, si a verdade ou a mentira que non o presenten porque nos adiantarían moito traballo. De cara ao ano que ven, entendo que a alcaldesa do grupo de goberno, pois xa se temos algo, xa non o temos que facer, xa tiramos de algunhas cousas que xa están feitas. Xa Faixera que non fixera, se están ben. houberase tirado por o FEDER, que houberamos aforrado moito... E, bueno, e vostedes aquí puxeron abastecemento, que me correxiren, e saneamento 70.000 euros. Ese convenio, nos obras non houve, porque se do 22 no 23 non se fixeron esas obras. Non se tocaron nas vivendas desde o ano 2019, que, como digo sempre, aí estaban aparcadas. Entón, pois, bueno,
suspensos non, creo que aprobados con nota para volver a sacar, como dixo a alcaldesa, volver a sacar para a necesidade que ten este Concello, que sabemos que hai familias que antes non cumplían requisitos e agora pois xa os cumpren e poden optar ás vivendas. Os requisitos que se pongan empadronamento 6 meses, que ao Entón non o principio, cumplían bueno, antes, había xente que non. ao principio hai algunha dificultade para cumplir o requisito de empadronamento 6 meses e bueno, ahora sí que habería familias que o cumplen. Volver a sacar na maior brevidade posible e é o que lle podemos decir sobre isto. Non sei se hai alguna outra consideración. Non. Non. Damos por terminada a sesión.